Un cento de persoas con diabetes acompañados por familiares, médicos e profesionais da enfermería fixeron o pasado venres unha parada no Carballiño no seu camiño a Compostela seguindo a vía da prata do camiño Xacobeo dende a capital ourensá. A iniciativa posta en marcha pola Fundación para a Salud de Novo Nordisk España ten por obxectivo educar as persoas con diabetes e sensibilizar ao resto da poboación sobre a importancia de abandonar o sedentarismo, promovendo así a actividade física e unha alimentación equilibrada. A Expedición Xacobea participou nunha xornada terapéutica na Casa da Cultura carballiñesa, sendo recibida polo alcalde Francisco Fumega e a concelleira de Medio Ambiente, Elvira Torres, antes de desplazarse ata o Parque Municipal, onde se levou a cabo unha plantación de 3 árbores na Avenida do Arenteiro. Escoitamos a Blanca Torres, representante de Novo Nordisk. Bueno, este proyecto lo formamos dos entidades. Por un lado es la Fundación para la Salud Novo Nordisk España y por otro lado es la Federación Española de Diabetes, de asociaciones de pacientes de diabetes. Y es una iniciativa que llevamos haciendo varios años para ayudar a las personas con diabetes tipo 2 para que abandonen el sedentarismo. Y es un proyecto en el que empezamos a motivar y a entrenar con un fin, que el fin era poder llegar a Santiago. Este va a ser el tercer camino, hemos hecho ya varios y estamos alrededor de casi 100 personas. Siempre vamos acompañados de un equipo médico, estamos las personas tanto de la Fundación como de la Federación y con estos pacientes que vienen de toda España. Elvira Torres referiuse ao acto simbólico da plantación e Francisco Fumega destacou o carácter solidario desta visita. En principio recibimos aquí a unha asociación de diabéticos que veñen a facer o Camiño de Santiago, fixeron xa un recorrido hasta Cea. Este acto é un acto simbólico para que quede reflexo de que esta xente pasou por aquí polo Carballiño. Vamos a proceder a plantar 3 árboles, son 3 grupos, un árbol por cada un dos grupos, abaixo no parque, na Avenida do Arenteiro. Representa un acto solidario do Concello cunha xente que, bueno, é unha produto da sociedade na que vivimos, pois cada vez o que é a diabetes pois é un mal que afecta cada vez a unha maior cantidade de xente e, bueno, fundamentalmente por de manifesto a asistencia desta enfermedade e a solidariedade do Carballiño. Ao mesmo tempo, pois é un acto que promociona o Carballiño. Entonces, bueno, basicamente vai quedar ese reflexo no Parque Municipal con esas 3 árbores que van a plantar e pois estar con eles e animalos a seguir o camiño.